Hoxe tócanos xogar as carreiras de caldeiros. Para xogar a este xogo é recomendable que estés ou na praia ou no río. Imos a ver entón como se xoga. Hoxe toca xogar a un xogo de auga. E hoxe sí que tes que meterte na auga e mollarte ben para xogar. O xogo durará un tempo indefinido. Dependerá das destrezas de todos e todas as participantes, mais non debería durar máis de 6 minutos. Para xogar preciso ter posto o bañador, un caldeiro de praia grande por equipo, roupa de muda, estar na praia ou no río. No xogo elimínase alguén? Non, é un xogo cooperativo. E isto que quere dicir? Pois que todos nos axudamos e sempre gaña o equipo, non unha persoa de forma individual. E como se xoga? Imos describir os pasos a seguir para poder xogar ao xogo de as carreiras de caldeiros. Paso 1. Formamos equipos. Estes non deberían ser de máis de 6 ou 8 participantes. Cada equipo vai competir co outro. Se algún equipo ten un menos, o primeiro correrá 2 veces. Paso 2. Colocámonos. Cada equipo fai unha fila, colocándose un detrás do outro, mirando para o mar ou para o río. O primeiro ten un caldeiro baleiro na man. Paso 3. Comeza o xogo. O primeiro da fila corre a encher o caldeiro no mar e volve xunto aos seus compañeiros e compañeiras. Paso 4. Que molladura. Cando chega xunto ao seu equipo, co caldeiro cheo de auga, debe tirarllo a todos e todas por enriba. É importante saber que cando o compañeiro ou compañeira lles tira a auga, non se poden mover. Nese intre son estatuas. De moverse, estarán penalizados con 15 segundos parados. Paso 5. Repetimos. Unha vez baleire o caldeiro, llelo dá ao primeiro da fila e el pasa para a fin da mesma. E volvemos a empezar. Paso 6. Rematamos. O xogo remata cando o último que ten que facer o percorrido está adiante co caldeiro baleiro, tal e como empezou o xogo. Listo, e agora a xogar.
Máis contidos en profiaracelis.com. Graciñas.